Hoxe estamos en Ourense para defender o dereito á saúde frente a un goberno do Partido Popular que leva 16 anos de recortes e privatizacións. E as consecuencias vémolas, por exemplo, neste hospital materno-infantil, onde hai poucos días víamos a imaxe dantesca dun teito que se cae. É unha vergoña que as mulleres de Ourense teñan que vir a parir a un centro hospitalario que se cae a cachos e sabemos que o desta semana non é o primeiro, é a terceira vez en pouco tempo que se cae unha parte deste edificio. Por iso, frente a un Partido Popular que está deteriorando o público, nos vamos a levar ao Parlamento unha iniciativa para defender a sanidade pública de Ourense, para que se tire este hospital e se construa un novo á altura do século XXI, para que realmente se invirta en mellorar na saúde dos galegos e das galegas, para que teñan unha UCI coas prazas e co personal que necesitan, para que se rematen as obras de ampliación que levan meses paralizadas e, en definitiva, para que se poña o dereito á saúde por diante da privatización e dos recurtes do Partido Popular, porque fixádevos, só cos 470 millóns de euros de sobrecuste do Hospital de Vigo, Ourense podería ter un novo hospital que é o que merece.